cal é o problema real desta ola grande de misoxinia? É que de repente está ben porque isto xa existía. Isto non é unha cousa que se inventou antonte. Isto parte xa dun calladita estás máis guapa. ¿Sí? Calladita estás máis guapa e isto vive aí nas mentes e é tan fácil como recuperalo. E xa existe unhas formas de ataque á muller que estaban silenciadas por, pois eso, porque o feminismo fixo todos aqueles avances e daquela só é recuperalas. Enseguida funciona. Sí, quero dicir, é máis fácil atacar a unha muller, e que a veces velo en redes, que hai homes dicindo exactamente o mesmo que a nós, e isto republicase, pode haber un tonto, un parvo que vai aí dicirlle algo, pero non o vai atacar porque non ten fórmulas para atacar a un home que de repente di unha muller é unha muller naceu unha muller, eu vexo así. Non existen fórmulas. Agora, para atacar a unha muller, tes, pois, dende brincadeiras, sí? Os típicos chistes machistas, ata fórmulas que funcionaron e que efectivamente, que usaron as mulleres, porque unha muller tamén é machista e tamén é misóxina. Porque ti nunha sociedade patriarcal todo iso está aí, está lo recibindo todo o tempo. Daquela, claro, é moi fácil. É un pouco o que digo eu, no mundo ao revés, terá que vir un home salvarnos. É dicir, o feminismo parece que a súa salvación é perpetuar o patriarcado. Que veña un home e nos salve. Que veña un home, como por exemplo este psicólogo que eu teño aí os libros, non? Que escribiu Nadie nace en un cuerpo equivocado, Mamá soy trans, veña un home e o escriba e o diga. O feminismo sálvase perpetuando o patriarcado, é que é o das rotondas que dixo eu, non? Estamos en rotondas sen saída, é talmente isto. Non existe unha fórmula para atacar a un home que ten un discurso feminista. Agora, para atacar a unha muller, sí. E isto xa nos dá a resposta. É dicir, xa nos dá a resposta. Efectivamente, a sociedade patriarcal, o machismo está aí, a misoxinia está aí, e todos estes movementos son misóxinos, porque poden usar o que xa estaba. É como, estou pacha a cabeza, pero é real. É totalmente real. E aquí estamos, non sei, esperando que veña un home salvarnos.